Se estou a primar a lingua entre as forzas colectivas que nos modelan é porque a lingua merece ser reivindicada como nunca cando impera o desapego cara a ela, un desapego que se nota na sociedade, que se nota polo impacto desa uniformización do pensamento único e que se nota por parte do poder dese goberno linguicida que ten unha auténtica cruzada contra o galego. Finalmente, como dicía Castelao, se aínda somos galegas e galegos e por obra e graza do idioma. Teresa Moure habló en Allariz de la necesidad de luchar por un mundo nuevo en el que se apueste por una relación de prioridades distintas. La escritora insistió en que la transformación social es cuestión de todos e hizo referencia a la delicada situación por la que pasa la sociedad actual. Nos últimos tempos obsérvase, creo, certa resistencia aos cambios. Quizáis porque o mundo leva afectado dunha vaga de conservadorismo desde os anos 80 ou porque a globalización actúa contra as identidades e deixa o ser humano un pouco despistado, un pouco sen referencias acerca de quen pode ser, ou porque a ameaza do desastre ecolóxico é tan evidente que resulta doado caer no máis absoluto nihilismo, na apatía. Para Moure, ninguna reivindicación é imposible.